leva a Rueda 4 meses encubrindo un presunto agresor sexual do seu goberno. Canto tempo leva o Partido Popular sen actuar con alguén das súas filas sabendo isto? Que disparate é este, o acusado convertido en vítima? Está acaso o presidente da Xunta insinuando que esta é unha denuncia falsa? Está acaso o presidente da Xunta entregado xa á dereita e á extrema dereita banalizando co discurso das denuncias falsas? É escandaloso que se despida a un conselleiro con tal acusación entre aplausos, non só onte, senón hoxe mesmo, no Pazo de Raxoi. É escandaloso tamén esa cerimonia de despedidas garimosas e mostras de solidaridade doutros membros do Goberno, a comezar pola máxima responsable en materia de igualdade. Que mensaxe envía isto ás mulleres vítimas de violencia de xénero que poden estar pensando hoxe en poñer unha denuncia? Unha denuncia que se agocha, unha protección que se crea unha barreira infranqueable por todos os membros do Goberno, todos os representantes do Partido Popular que poñen o foco na protección e no acto heroico dunha persoa que está a ser denunciada, independentemente do que paise despois e da presunción de inocencia do procedimento judicial, que iso hai que respetalo e se verá cando remate o procedimento. Extraña que as mulleres aínda teñan que pensarse 2 veces antes de denunciar, porque no momento que o fan están totalmente expostas, como pasoulle a esta persoa, que no momento que esta persoa foi sinalada, rapidamente alguén asegurouse de que tamén fora sinalada a víctima, de que o foco mediático tamén se pusera nela. É unha vergoña que nós que temos que dar exemplo como políticos a toda a sociedade, que temos unha responsabilidade polo cargo que ostentamos, sigamos actuando así. Alfonso Villares ten solicitado a súa baixa temporal no partido e, como non podía ser de outro xeito, pois aceptamos a súa decisión. E confiamos en que esta situación poida resolverse o antes posible e que Alfonso Villares poida demostrar canto antes a súa inocencia. Dimitir é un xeito, é un xesto que lle honra, non, para poder defenderse no ámbito que corresponde, que é o ámbito xudicial. Ademais, é de valorar que renuncie ao seu aforamento e se defenda como un cidadán máis diante da xustiza. Eu entereime onte.